Así que augas medicinais, Non estaría mal montar un balneario, Pombo? Un balneario. Que nin se lle pase pola cabeza entrar no negocio. Esas terras sempre foron da miña familia. Unha merda. Así que sí, Faste rica e esquece los amigos. Saber con que favores se pagou a túa filla o abogado. ¡Alto, Guardia Civil! Que mentiras inventó? Sen ameazas o interfecto. Ese home pensa que é moi forte, pero ten un punto débil. Se lle pasa algo a miña filla, ¡Fora! aquí estarás morto, entendes? ¡Pues miresas! Unha axudiña, por favor. Fora dai. Pola caridade. Unha axudiña polos seus defuntos. Mi padre! Mi padre! Que queres, filla? Estou traballando. Non hai problema, Silverio, non hai problema. Lina e ti sodes como a da familia. Ademais, teño unha cousa para ela. Que? Estiven en Vigo polo das contratas e lembreime de ti e do teu pai. Non se tiña que molestar, señor Bernal. Que bonita! E compreina no Berbés, no mesmiño Berbés. Esa é mi filla. Moitas gracias, señor Bernal. Isto dá para un traxe. Lina, non se pode andar a tanta velocidade. Anano! Padre, non! A miña filla nin tocala, entende? Mi padre! Cabo! Cabo. Cabo. As cousas poden solucionarse polas boas.
polas boas, entende? Entendo. Por que me colles de bo día? ¿Qué pasa? ¡Circulen! E ti, controla o teu xenio. Desculpe, señor, pero é a miña filla. Seino. Vamos, Silverio. Ainda teño que facer un regalo máis. Un presente de Vigo, Pombo, de Vigo. A que se debe esta xenerosidade, Bernal? Sabíame mal deixalo coas mans baleiras. Unhas veces gañase e outras pérdese, como escoita. Unhas veces gañase e outras pérdese. E como é que está tan seguro de que vai gañar? Ata hoxe ao mediodía non se adxudica a contrata. Seino. Pero Barreiro, sabe o meu socio en Vigo? Barreiro, sí, sei quen é. Pois Barreiro entrou na comisión que vai adxudicar as obras do Porto. Vaya, que desgracia. Quen pensa que vai levar esas obras? Pombo, quen pensa que vai levar esas obras? Parece que vostede, non? Esta vez non me vai gañar como fixo co café dos portugueses, ou coas terras do Estarrío, ou coa fábrica de cristal, Ou como a todas as demais veces. Hai que aprender a perder, Pombo. Vostede podería me ensinar. Pombo, non me vai amargar este doce. Bos días. Bos días, dona Inés. Trouxenlle este paquete de Vigo. Son teas moi boas. Non tiña que molestarse. Ten unha rapaza moi ben feitiña, sí, señor. Moi ben feitiña. Bernal, agora se nos desculpa, temos moito traballo. Claro. E lembre, Pombo, unhas veces gáñase e outras pérdese. Unhas veces gáñase e outras pérdese. Sei. Bos días, Pombo. Bos días, Bernal. Non sei como atura ese home. Non o aturo. E por que dixo iso de que unhas veces se gaña e outras se perde? Porque lle gustan os ditos. Pero deberá ter presente outros. Como, por exemplo, aquel... Como era? Non se pode poñer o carro diante dos bois. Xocas aínda pode recorrer a sentenza e recuperar esas terras. Non creo que o faga. Mi padre xa foi poñer un balado nos marcos, así que o caso está pechado. Case pechado. Queres unha copiña? Pablo... Teu pai debería ter cuidado con Xocas. Non parece dos que saben perder. É unha mala persoa. Intrigou para sacarlle as terras da Peneda a miña familia. Claro que gracias a ti conseguimos recuperalas. Foi doado. Xocas non tiña razón. E o que é moito peor, non tiña abogado. Home, algún mérito teríamos nós. Eu pasei 2 mañás no arquivo provincial e tamén... Sí, certo. Ti sí que traballache, sí. Serás? A verdade é que non entendo tanta molestia polos lindes dunhas terras que non valen para nada. Co listo que es para algunhas cousas, como non van valer. A terra, Pablo, é o que máis vale. Agora marcho, que chego tarde. Non me digas que quedaches para comer con alguén. Sí, con mi padre. Levo yo xantar. Está traballando na leira. Na vosa leira. Sí, na nosa leira. Ata tarde, bo proveito. Tranquilo, Indalecio.
Estou tranquilo, Xocas. Estas terras nunca foron túas. Se tivese cartos para picapretos, seguirían sendo miñas. Ti tampouco tes cartos. A saber con que favores lle pagou a túa filla o abogado. Que dixeches? Mi padre! Mi padre! Non se deixe provocar. Tiveche sorte. Outro día veremos quen tivo sorte. Mi padre... Prométame que non se vai deixar provocar por ese home. Se non o beso diante, non. Mi padre... Vais sendo hora de comer, non? Trouxen un boviño para celebralo, xa verá. Quedarás comigo, non? Ha de chegar pros dous. Claro que chegará. Anda, vamos. Por onde imos? Con Baracial. Non quererás comer aquí. Que bo día quedou. Queres? Non, mi padre. Vou coller un pouco de auga. Cheira algo raro. A ver se vai estar mala. Unha muller bebe. Bebe sin medo. Non sei. Dame algo de noxo. A auga é boa. Canto máis xula sofre, mellor é para o estómago. Acabou co viño? Dixeches que non Non, é querías. para que me deixe a botella. Traia. Pero que faz? Non che daba noxo? Se cadra é medicinal, como a da arnolla, e por iso cheira así. Vala a levar? Sí. A Inés, para que a mire, non vaya a ser. Como era que dicía vostede? Sí. Unhas veces gañas e outras perdes. Comprou a Barreiro. Iso non é xogar limpo, non, señor. Non é xogar limpo. E metelo na comisión das contratas e xogar limpo. Todos temos o noso prezo, Bernal. E Barreiro non ia ser menos. Pero non se preocupe, se quer unha compensación. Deixarame participar no negocio? Non. Pero pode pasar esta noite polo Eldorado para botar a partida. Se cadra, recupera parte dos cartos. Preferiría unha cea no casino cunha rapaza bonita. Cunha rapaza ben bonita, sí, señor, como a dona Inés. Verémonos no Eldorado. Non soporto como me mira ese home. Se podería ser meu pai? Espero que non. Mi padre. Será porco o vello ese? Bernal. Otas babosadas, ten que repetilas 2 veces. Que queres, Matilde? Quería saber se esta auga é medicinal. É dun manancial que está nas nosas terras. Polo cheiro ben pode selo. Sí. Se queres, analízoa e digo mañá. As 8 e sereno.
Libros, cartas, velo e 2 escobas, 5 e 18, 23. Sobranme 2. Pombo, vostede naceu de pé. Non fai máis que gañar cartos. Só falta que despois pida que lle fiemos. Leocadia, cobra aquí, invito eu. Ah, moi ben. E se quere, poñemos outra voltiña máis. Iso está feito. Paga Bernal. A non ser que queira xogar outra. Con que cartos, eh? Con que cartos? Ten o prendedor da Garabata. É unha herdanza do meu pai. Non me separaría del ni por todo o ouro do mundo. Así como escoitan, Nin por todo o ouro do mundo, xa. Solta. Soltate. Veña, señores, tranquilos. Non imos montar aquí unha traxedia por un billete tan pequeno. Vamos, Silverio. Vamos. Iso, fuxan. A ver agora quen lles para os pés a estes dous. Pombo vai quedar coa vila. E o seu can, Indalecio, vaise facer rico a conta das miñas terras. Esas terras sempre foron da miña familia. Unha merda. Xocas, o viño nunca foi bo conselleiro. Que terras? As terras da Peneda non valen un patacón. Non valían. Até que atoparon augas medicinais. Non si, Indalecio? É iso así? Moito sabes ti, Xocas. E o que fago é ver o que pasa. A miña filla está analizando as augas, pero de momento non hai nada definitivo. Que banda. Os Pombo, os Carballo e os Veiga. Vaiche ser difícil pagar tanto favor, Indalecio. Ou é que cobran coa túa filla? Miña filla non fales. Indalecio, non merece a pena. Vamos, Silverio. Se cadra hoxe non se perdeu todo. É o xofre o que lle dá ese cheiro a ovos podres a auga. Ui, sí. Pero tamén ten ferro, calcio, sodio. Todas esas cores estaban na auga. Non, eses son reactivos, pero... Inés, o que Matilde e Indalecio queren saber é se a auga é medicinal. Sí, é moi boa. Escoitou mi padre. Sí. Se para montar un balneario necesitas un socio con experiencia, cartos... Eu non faría nada ata que un xeólogo estudase esas terras para saber se é viable levantar o balneario. Encargo meu de chamalo. Un negocio nas nosas terras. Parece que esas augas son de moi boa calidade, non? Que se lle perdeu por aquí, Bernal? Isto é un establecemento público, non? Bos días, dona Inés. Un remedio para as náuseas. E son moi frecuentes esas náuseas. Desde hai unhas semanas, polas mañás. Non o entretemos máis, dona Inés. Ata logo. Ata logo. Adeus. Agora veño. Así que augas medicinais, eh? Non estaría mal montar un balneario, Pombo? Un balneario. Que nin se lle pase pola cabeza entrar no negocio. Iso non é cousa súa, senón do dono desas terras. Ai, que sorte, Matilde. Se eu tivese unhas terras como esas, non ia estar aquí traballando para a señora Otilia. Ai, non, E onde ías estar? Por aí celebrando. É que me botasen, total, non ia volver servir na vida. Xa. E de que pensabas vivir, Dora? Pois do manancial. Das cada cousa. Montaba o balneario ese e ala, a vivir como unha raíña. Dora, non todas as augas medicinais dan cartos. Primeiro ten que vir o xeólogo e mirar o terreo. Sí, sí, claro. Pois que vaya, que vaya. Pero ti non te preocupes, que despois xa te axudo eu a facer o balneario. Xa o tiño todo pensado, mira. Este é o manancial.
Aquí facemos unha casa de 2 pisos. Ben preciosa. Con xardín e todo, É unha morea de cuartos. É unha morea de criados para limpala. Muller, cun par delas chegache da bondo. Mira, na cociña... Dora, non te fagas ilusións. É mellor esperar a que chegue o informe, non? Pero digo eu que na mentras terás que ir dándolle voltas. Estas cousas levan o seu tempo, Matilde. O que necesito non é tempo, é unha fortuna. E polo de agora non teño nin negocio. Ui, pero que espabilada que ti és. De seguida lle sacas beneficio. Xa te estou vendo vestida como unha moza desas da capital. Así como a dona Inés, pero máis guapa. De dirixenta do teu negocio. Ordenando cousas dun lado para outro. Dora, as croquetas. Dora, unhas toallas para estes señores. Porque me levarás de criada, non? Co que te axudei. Non, Dora, de criada non. Ti de directora. De directora? Ai, mi madriña, canta responsabilidade. E despois, as 2 podres de cartos. E poderemos ir ás festas, e falar cos señoritos. Ai, e casar. Vestida de branco, con teas de seda. Ai, a noiva máis guapa de todo de la vez. Matilde, non me digas que che teño que dar a Noraboa. Non, aquí a miña curmá, que non para de darlle a lingua. Estábamos falando de cando veñan os pretendentes de Matilde, que vai casar cun home guapo e rico. Como agora ela tamén se vai facer rica co balneario. Home, tanto como a rica... Non lle faga caso. Ai, non lle quero contar. O balneario máis grande de toda a comarca. Non será mellor esperar polo estudo do xeólogo? Xa llo dixen eu, pero xa sabe como é. E por qué? Se hai auga desa boa, que vai dicilo a mese? Pois que non se pode construir no terreo ou que a auga é difícil de extraer. Incluso pode ser que interveña Xocas. Aínda pode presentar un recurso para recuperar esas terras. Envexa. Dicías algo, Dora? Non, señorito, non me faga caso. Deixa, Leocadia. Convido eu. Cóbrame, Leocadia. Póñense de acordo ou cobrolles aos 2. Cobra ese neto, Leocadia. Só me quero levar ben contigo. Sei o que quere. Informeime ben, Indalecio. Informeime ben. Xocas aínda pode poñer un recurso para recuperar as terras do manancial se alguén lle paga a un bo abogado, claro. Tiraría os cartos. Esas terras son miñas. Pode ser. Pero perderías moitos cartos en preitos e abogados e tempo. Todo home ten o seu prezo, como di o teu xefe. Canto crees que che ofrecerá Pombo polo negocio ese do balneario? Dareiche máis. Fala con Indalecio, Silverio. E ofrécelle cartos, o dobre do que Pombo lle ofreza. O dobre? Sí, o dobre. E atende, non me gusta repetir as cousas 2 veces. Desta vez, Pombo non me vai gañar. Desta vez non. Ei, e se polas boas non cede, será polas malas. Ese home pensa que é moi forte, pero ten un punto débil. Sí, señor. Xocas. Vaite daqui se non queres que... Silverio. Teño un recado que darche do meu xefe. Xa dixen que non. Dobra a oferta que che faga Pombo. Eu non fago negocios co teu xefe, entendido? E agora lisca. Non te oio marchar. Di que sí, Indalecio. Polo teu ben e o da túa filla. Que dixeches da miña filla? A xente ten accidentes, Indalecio. A vida é así. Se lle
pasa algo a miña filla, ti estarás morto, entendes? Tiña que vela, mesmo pensara xa nos planos do balneario. Pásalle algo, mi padre. Non, Como siga fregando no sacho, aínda o vai estragar. e se non vai no comer a ferruxe. A que veñen eses fumes? Para unha vez que temos sorte. Sorte? Estábamos mellor antes. Pero que di? Mire que como todo saia ben e consigamos facelo balneario. Esa auga non vai traer máis ca problemas. Pois Dora di que vai ser un negocio de moito carto. De momento só hai un manancial, cabo. De aí a un balneario hai moita distancia. Irá, pero xa teñen todo pensado. E Doriña, aí onde a ve, vai ser a directora. Tenente. Que pasa, señor Bernal? Silverio, o meu axudante, desapareceu. Non o topo por ningures. Por ningures. Cando foi a última vez que o viu? Onte, cando mandei falar con alguén. E con quen? Con mi padre. Estou preocupada. Xa estaba raro, pero foi falarlle do balneario e púxose como levado dos demos. Balneario? Matilde, polo de agora só é un regato. Creo que non deberíades... Non deberíamos facernos tantas ilusións, sei, no, Pablo, pero... Se cadra é a única oportunidade que temos de sair de pobres e de que mi padre poida deixar as encomendas de pombo. Sei, non. Eu estaría feliz de que ese balneario vai adiante. Aínda que tivera que deixar de traballar aquí no despacho. Iso lamentaría moito. Pero supoño que non quitaría que seguísemos sendo vos amigos, non? Non, claro. Ou a mellor sí. Se cadra daquela só te quere relacionar con señoritos da capital. Pois se cadra non estaría mal buscar un bo asesor na capital para temas xurídicos. Ah, así que sí, eh? Faste rica e esquece los amigos. A non ser que ti queiras ser o asesor do futuro balneario. Pero farásme un desconto cando vai a tomar as augas, non? Señorito Pablo, queren falar con vostede, parece urxente. Quen é? É unha amiga, está moi preocupada. Na cociña. Señorita... Lina, a filla de Silverio. Desculpe, cos nervios deu un mareo. Tranquila, é mellor que quede sentada. Gracias. En que te podo axudar, Lina? Mi padre non veu dormir pola noite e o señor Bernal, o seu xefe, tampouco sabe onde está. Muller, se cadra entretivos en algures. E deixar só a Lina toda a noite? Señorito Pablo, vostede non coñece a Silverio. Falaches coa Garda Civil? Xa foi o señor Bernal. Pero eu sei que vostede é moi bo axudando a xente. E polos cartos non se preocupe. Estou segura de que o señor Bernal lle pagaría ben. Farei o que poida. Tes algunha idea de por onde empezar? Sí, Bernal sempre anda en liortas con pombo e se cadra... Se cadra? Coida de Lina, eu veño agora. Diso nada, eu vou contigo. Faille unha infusión. Lina, cando foi a última vez que o viches? Bos días, Indalecio. Levo presa. Só lle viña a preguntar se sabe algo de Silverio. E por que teño que saber algo dese home? Despois da última que lle fixo pombo, Bernal estará moi interesado no asunto do manancial. E puido mandar a Silverio falar con vostede. Moito, supongo. E como son de atinadas as miñas oposicións? O tenente xa estivo aquí. E dígolle o mesmo. Non sei onde anda ese home. Eu ainda non lle preguntei, Indalecio. Viu vostede a Silverio? Ti di que vai
ser un negocio de moitos cartos. E ti deberías falar con Indalecio que vai necesitar un socio. Muller, se precisa dun socio, collerá a Pombo, digo eu. Pero seguro que lles viña ben outro máis. Un que conseguise os permisos de concello, non che parece? Claro. Xa falaremos, muller. Eucaria! Mais viño. Moita sede traes hoxe, Xocas. Pronto empezamos a cargar a máquina. Coas cousas que se ven polo monte. Que cousas? Pobre Silverio. Que lle pasa a Silverio? Con esta sede non se pode nin falar. Pois por iso estamos nós. Para que a xente non pase sede. Viches a Silverio logo? Silverio non está desaparecido. Aí non? Non. Silverio está morto. Eu vin como o mataban. Por que marchaches así? Veña, Pablo, que pasa? Non quixeches que fose contigo. Tiñas que atender esa rapaza. Marchou xa. Pablo, É que... non me mintas. De acordo, fun falar con teu pai por se vira a Silverio. Mi padre. Tiña que ser el, non podía sospeitar doutro. Non sospeito del, só pensei que se cadra vira a Silverio, que é moi distinto. E sigo pensando que o viu. Pois Casa Veiga, bos días. Sí, claro. Quen era? Venceslao, que vayamos agora mesmo. Que fai este home aquí? Estea tranquilo. Por que nos mandou chamar, tenente? Quero que escoiten o que Xocas nos acaba de contar. Por qué? Indalecio vai precisar dun abogado. Un abogado? Que mentiras inventou! Sen ameazas o interfecto. Escoitemos. Fale, Xocas. Onta a tarde volvía para a casa pola fraga. E polo costume de ir cara ás miñas terras. Cheguei e comecei a escoitar voces. Achegueime a ver. Eran Indalecio e máis Silverio. Non te oio marchar. Di que sí, Indalecio. Polo teu ben e o da túa filla. Que dixeches da miña filla? A xente ten accidentes, Indalecio. A vida é así. Se lle pasará algo a miña filla, ti estarás morto, entendes? E ali quedou Silverio. Morto. E se me chega a ver Indalecio, eu tamén estaría morto. Mentira! Eu non minto. Tranquilos todos, non vai a ter o que, Isto é unha vinganza polo das terras. E isto vai me dar as terras, non digas parvadas. Xa me parecía a min que Indalecio mentía cando falamos con el. Quen mente ou quen di a verdade é algo que non imos saber aquí. Vostedes acompáñenme ao lugar dos feitos. Matilde, é mellor que quede e se tranquilice. Seguro que todo isto ten unha explicación. Cabo vai a buscar a Indalecio. Dígalle que quero falar con él. E non precisará tirar coas paredes para seguir buscando, Cabo. Se te pusacho máis grande que este. Recoiro este sacho. Está limpo como unha patena. Como siga fregando no sacho, aínda o vai estragar. E se non vai non comer a ferruxe. Esa cara.
Que cara? É polo sacho. Moi ben. Pois agora agardar por Indalecio para leválo pro cuartel. E coidadiño que non che quito yo de enriba. Merda. Aquí foi a pelexa. E aquí caeu Silverio. E onde está o corpo? Non di que matou? Sen corpo non hai crime. Acocharei o Indalecio. Sangue. Aquí houve unha pelesa. Sí. Xa lles dixen que eu non mentía. Pero se arrastrase o corpo, deixaría algunha marca. Puido leválo ao lombo. O cuburro ese que ten, Belcebú. Belmonte. Sí, é unha posibilidade. Pablo. Aquí hai rastros de sangue. Se levou a Silverio, tivo que ser por aquí. Pasa, filla. A Garda Civil ven por vostede, mi padre. Tranquila, xa deixei a mercancía. Non é por iso. Xocas acusou no de atacar a Silverio. Eu xa sei que son mentiras. Pero mentres Pablo e Meiseu amañamos todo isto, é mellor que fuxa. Porque son mentiras, non, mi padre? Non vou fuxir de ninguén. Estaba no certo. Aí está. Sabía o tenente, ese animal matou. Socas, faga o favor. Miren como deixou. Ten a cara totalmente desfeita. Pobre home. É todo por culpa dese asasino. Tiña que ser el quen estivese morto. Vou chamar o xuiz para que levante o cadáver. Mi padre, por favor, fágame caso. Mi padre. ¡Alto, Guardia Civil! Boas, cabo. Nada de intentar resistirse a autoridade, Indalecio vai me ter que acompañar. Me dé a gracias que non deteño a toda a familia por este intento de fuga. Se quixese fuxir, xa non estaba aquí. Que eu saiba, non se nos acusou de nada. Só teñen as mentiras dun lerchan. Tranquila, filla. Leva a Belmonte, anda. Onde vai? É por aquí? Por aquí chegase antes. Está ben, sígame. Levaches a Belmonte para casa. Pasoulle algo ao burro. O burro está perfectamente, mi padre. Silverio apareceu morto. Xocas acusou a vostede.
Dixo que os viu pelexando xuntos Marcos, pero eu xa sei que é mentira. Así que vostede non se preocupe, xa verá como sacamos de aquí. Eu non quería. Non quería matalo. Como di? Sí que é raro que estea tan limpo. Vai ser difícil atopar restos de sangue. Limparon ben. Será Paspán, a única ferramenta que tiña limpa. Gracias, cabo. Pensa que mataron a Silverio cun sacho? A ferida da cabeza ben puido ser causada por un sacho. Pero non foi iso que o matou. Ah, non? Non, tiña a cabeza esmagada. Claro, esmagada polo sacho. Un sacho fai cortes. Pero o que matou a Silverio foi algo máis vasto e irregular. Unha pedra, supoño. Ainda que cedo para aseguralo. Temos que agardar polo informe do forense. Supoño que estará aquí mañá. Unha pedra? Que desastre. Como deixou todo Blas. Tranquila. Só necesitamos pensar un pouco. Na que casa? Que máis ten a casa? A mi padre van a acusar de asasinato. O fiscal vai pedir o garrote. Isto amañase. E a teu pai sacarémolo. Xa o fixemos outras veces e volverémolo a facer. Claro que sí. Non, Pablo. Fixo el contou, así que non hai nada que facer. Teu pai non o fixo, estou seguro. Gracias, Pablo, pero... Non o digo para tranquilizarte, Matilde. En serio. Pénsao. A Silverio mataron seguramente cunha pedra. E quen vai usar unha pedra para matar, tendo a man un bosacho? Iso non ten lógica. Non. E se matou a Silverio onde dixocas, para que vai pasear o corpo pola fraga para botalo no manancial dentro das vosas terras? Iso tampouco ten moita lógica. E Venceslao e máis eu ven que puidemos seguir o rastro de sangue ata o corpo. E estou seguro de que se teu pai quixese ocultalo, non atoparíamos a Silverio ata o día do xuízo final. Seguro. Pero daquela, por que Porque dixo di que foi el. Non o sei. Polo de agora. Pero imos conseguir que o solten, prométocho. Agora descansa. Mañá vai ser un día longo. Daquela intentou facer negocios con vostede. Intentou. Ameazouno. Primeiro dixo-me o Bernal que veu polas boas. Despois mandou a Silverio que veu polas malas. Que dixeches da miña filla? A xente ten accidentes, Indalecio. A vida é así. Se lle pasa algo a miña filla, ti estarás morto, entendes? Agora xa sabe lo que che pasará se te metes coa miña filla. Agora lisca, anda. Fora! Despois fun a casa e limpei o sacho. E Silverio? Non o seguí. Pensei que só estaba ferido.
Eso estaba ferido. Debeu morrer desangrado. Pero non pola ferida do sacho, Indalecio. Esmagaronlle a cabeza cunha pedra. Eu non fixen tal. Sei, non. Vostede é inocente. Supoño que leva razón. Don Pablo, se a cousa se torce... Non vai ser así. Se o fose. Coide de Matilde. Non se preocupe. Cabo! O asesino puide usar calquera cousa. Unha pedra, tal vez. Vai ser imposible atopar pegadas dactilares. Ni siquiera as pisadas están claras. Que cree do que di Indalecio? Non son xuiz, Pablo. Pero polo de agora é o único sospeitoso que temos. Ademais, pensa unha cousa. Quen querería matar a Silverio? A quen beneficia? Indalecio tiña un motivo. O das ameazas a súa filla. Pero quen máis? Xocas. Xocas. Por qué? Vinganza. Viu como o Indalecio fería a Silverio. Despois seguiu-no e matou-no. Así Indalecio cargaría coa culpa. Só é unha hipótese. E o móvil é posible. Pero demasiado rebuscado. Ningún indicio nos leva a Xocas. Que fai aquí? Fora! Podes baixar o coitelo. Só veño falar. A última vez que falou mi padre acabou na cadea. E por iso quero axudar. Din que don Pablo Veiga o vai ter moi difícil para sacar a teu pai. Don Pablo vai no sacar. Eso non o fai. Seguirás levándolle a comida cando estea na prisión provincial agardando polo garrote. Iso non vai pasar. Iso non vai pasar. Se eu cambio o meu testemunho. E digo que despois vin uns bandoleiros a asaltar a Silverio. Viu iso? Que máis ten? Direilles que o calei pola xenreira contra o teu pai. E que ao final veume a conciencia. Non sei como pode ser capaz. Só pido unha cousa a cambio da vida de teu pai. As miñas terras. O manancial. Estiven confortando a Lina, a filla de Silverio. Estará moi triste. É unha rapaza moi sensible. Esvaeceuse, pero xa está mellor. Pobre. Falei con Bernal e velará por ela. Aseguroumo. 2 veces. É como a Pombo. No fondo non son mala xente. Pablo. Pasa algo? Teño que falar contigo. Teño algo de fame. Vou picar algo. Que pasou? Xocas estivo na miña casa e fíxome unha oferta. Tranquila, Matilde. Ante todo, tranquilidade. Primeiro deulle un golpe no brazo e despois outro na cabeza, así. Que horror, que horror. Virxe Santísima. Como se pode ser tan ruín? Non sei de que me fala, abogado. Cuidado coas mesas! Intentar aproveitarte da desgracia de Matilde, ou iso é o que querías desde o principio? Non sei que lle contaría a esa rapaza, pero foi ela que me pediu que cambiase o testemunho. Iso é mentira. Ofreceu máis terras, pero non llas quixen. E despois ofreceume o seu corpo.
Sabes que Indalecio é inocente. E vas contar o que saibas. Estás avisado, Xocas. Desta vez non me vai enredar coas súas mañas, abogado. Claro que non, Xocas. Eu pagareiche o mellor abogado da capital. Vostede non se meta. E que vai facer? Pegarme a min? Pegarme a min? A você que se vai facer xustiza. Sí, señor. Este home vai recuperar as súas terras. E ese criminal de Indalecio vai pagar polo seu crime. Indalecio está morto. Laureano! Desculpa, Leocadia. Toma, polos estragos. Non é que lle queira facer un feo á túa filla, pero seguro que isto está mellor. Vou ter que vir máis pola cadea. Indalecio, podo entender que lle abrise la cabeza a ese cabrón por ameazar a túa filla. O que non entendo é por que te deixaches coller. Porque eu non o matei. Non é o que pensa a xente por aí. E vostede que pensa? Que é moito sangue por unhas terras que non valen un patacón. Non. O xeólogo di que hai auga suficiente, pero non para montar un balneario. Acabou o tempo. Checa ainda non. Indalecio, se as cousas se torcen, quero que saibas que a Matilde non lle vai faltar de nada. Dora, onde estaba? Lina, eu... Ti non tes culpa do que fixera o teu pai. El non o matou. Só pelestaron, pero el non foi. Cara, non son parva, sei o tipo de vida que levaba mi padre. E o teu. Que acabasen así unha desgracia, pero non é raro. No fondo, ti máis eu somos iguais. Moi parecidas. Para que viñeches ata aquí? A xente é moi ruín, Matilde, non para de falar. Inventan cousas sobre o teu pai, sobre o meu, sobre ti. Como iso de que te deitas con don Pablo Veiga. Que? Eu non o creo tampouco, pero se o fixeses ben, que farías? Pero non o fago. No xuizo tamén inventarán cousas sobre min, sobre as dúas, por facer dano. Encantaríalles ver como nos odiamos e como berramos, eu que sei. Lina. Non é nada. Só che vin dicir que non crea as cousas que escoites sobre min e que non teño nada contra ti. Non. Claro que non. Lina, estás ben? Sí. Lina! Lina! Lina. Ti estás... Era iso o que me viñas contar, non? Non sei, se cadra ela topa algo que a mí se me escapou. No das feridas levaba razón. O Sacho fixo un corte considerable na cabeza, pero non foi a causa da morte. A Silverio matarono golpeando cunha pedra ou algo semellante. Moitas veces e dun xeito brutal. Iso observei eu. Pero ves algo máis, algo extraño no informe? Sí, hai algo extraño. O que? Silverio tiña sangue na parte superior dos dentes. Que ten iso de extraño? Que non era do seu grupo sanguíneo. Sabedes se Indalecio ten algunha mordedura? Ningunha, comprobei, non. Daquela? Daquela, que non podo ir por toda a vila buscando quen ten unha trabada. Necesitarei un sospeitoso. Un sospeitoso? Ou alguén que tivese motivos para matar a Silverio. Necesitamos algo. Sí? Sí, está aquí. Agora te digo. Ata logo. Era Matilde, está no teu despacho. Parecía apurada.
Matilde, creo que trae boas novas. O informe forense... Déixame que che conte o primeiro, é importante. Está ben, conta. A filla de Silverio estivo aquí. Lina, Sí, e non vas creer o que me contou. pasa algo. E tanto que lle pasa. Ven. Todo comezou coa sospeita de que o manancial tiña augas medicinais, fonte de saúde e de cartos. Quéreme explicar que fago eu aquí? Son home ocupado, sabe? Ocupado. Isto non nos vai levar moito tempo, señor Bernal. Escoitemos o que tiña que dicir don Pablo. O manancial está nunhas terras que foran súas e perdera en favor de Indalecio. Inxustamente. E que pinto eu en toda esta historia? Por favor, señor Bernal, un poquinho de paciencia. E vostede, don Pablo, vaya ao gran, se é tan amable. Vou, sí. Que pinta o señor Bernal en toda esta historia? Pois moito. Quería asociarse con Indalecio pro balneario, polo negocio e por amolar a Pombo. Estaba farto de perder sempre con el e viu a oportunidade de vingarse. Primeiro intentouno polas boas e despois polas malas, enviando a Silverio a ameazar Indalecio. Iso terá que demostralo. Está o testemunho de Xocas. Ademais, Indalecio sostén que pelexou con Silverio porque este ameazara a súa filla. E matouno. Silverio non morreu nesa pelexa. O Sacho só o feriu, como demostra o informe forense. E agora, Liscanda. Ergueuse e, con medo, fuxiu do lugar, cara ao manancial, onde se atopou con alguén a quen non esperaba. Que fai vostede aquí? Alguén que se cadra vira todo o ocorrido entre Silverio e Indalecio. Iso é mentira, non ten dereito a acusarme. Tranquilo. Ninguén o está acusando. De momento. A bofé que non. Este home quixo matarme hoxe mesmo. Pregunten no Eldorado. Está tolo. A verdade é que perdín os nervios por un momento. Pero créame que tiña as miñas razóns. En fin, continúe. A verdade é que o incidente de hoxe con Xocas fíxome pensar nas causas polas que alguén chega á violencia. Polas que se chega a matar un home. Aí estaba a dificultade do caso. Indalecio tiña un móvil. Sentía ameazada a vida da súa filla. E Xocas tamén tiña as súas razóns. Aproveitar as circunstancias e facer que Indalecio pagase por un crime que non cometeu. Pa! Sabemos que Indalecio non o fixo pola arma homicida. E no caso de Xocas é un móvil un tanto sofisticado. E o señor Xocas non parece precisamente sofisticado. Non, el non o fixo. Non tiña razóns poderosas dabondo. E que razón é poderosa dabondo para matar un home? O medo. Ai, que leria, co seu permiso, meu tenente. Silverio ameazou a Indalecio con facerlle dano á filla. E Indalecio matouno. É unha razón ben poderosa. O cabo está no certo. Esa é unha razón poderosa. Pensen en Silverio. Parecíase moito a Indalecio. Tiña o mesmo tipo de traballo, a mesma aspereza e o mesmo amor pola súa filla. De que fala? Silverio, como a Indalecio, estaría disposto a matar se alguén lle puña a man en riba a súa filla. A Lina, arredemo. Outro día case me mata a min por tocarlle o cu no medio da rúa. Esta vez era algo máis grave, cabo. A que se refire? Lina está embarazada. De 2 meses. E o culpable tiña medo. Que fai vostede aquí? Silverio, que che pasou? Estiven falando con Indalecio. Mira o que me fixo ese animal en canto lle falei da súa filla. Da súa filla? Xa yo dixen. Hai cousas cos que non se xoga, xefe. Ese home estivo a piques de matarme. Só é unha ferida, Silverio. Estás ben? Pouco débil. Ese Indalecio é un bruto. Se alguén lle fixese algo a miña filla, eu tamén acabaría con quen fose, xefe. Non falas en serio, Silverio, non falas en serio. Vostede non o entende porque non ten fillas. Por iso cho pregunto, Silverio. Imagina que alguén lle fai algo malo a Lina, por exemplo, aínda que fose sen mala intención.
Acabo con el, xefe. Busco e acabo con el. Pois, se cadra esa persoa non sabía que estaba facendo mal. A Lina non a toca ninguén como me chamo Silverio. Mentira! Eu non fixen nada. Nada! Quen fose debe ter a marca dos dentes de Silverio. Importalle que o comprobe? Non teño por qué. Tranquilo, señor Bernal, seguro que é unha confusión. E que pasa se teño unha trabada? Precisamente onte o meu can... Calquera médico podría distinguir a marca dun can da dun home. Cabo. Vostedes non coñecían a Silverio. Ese tolo violento nunca o entendería. Cando falaba da súa filla, era como un can de presa. Mataríame. Estou seguro, mataríame. Foi en defensa propia. Iso, foi en defensa propia. Mataríame. Cabo, sorte. Ese toro era como un can de presa. Dígame. É curioso. O qué? O que somos capaces de facer os humanos por instinto de protección. Falas de Bernal. Falo de Silverio e de teu pai. Nunca pensei que un pai puidese chegar tan lonxe para protexer os seus fillos. Pois agora xa sabes que sí. Así que anda con cuidado. Eu? Sí, ti. Non me diga que fixen algo que a molestou, señorita Matilde. Aínda non, e polo seu ben espero que siga comportándose, señor Veiga. Asegúrolle que o farei, aínda que só sexa por non ter que enfrontarme ao seu pai. Ten o pano mal colocado. Serás? E pódese saber por que eras tan amable comigo ata agora? Aínda non sabías desa faceta de mi padre? Porque estabas a piques de te converter nunha muller rica con negocio de teu. E igual se tiña que pedir traballo de secretario algún día. Non sei se estaría capacitado, señor Veiga. Disparáronlle na cabeza. Está moi mal, Matilde. Prepara anestesia. As próximas horas son decisivas. O que lle disparou segue libre. E ti vas estar con él. Non me digas máis. Se chego a saber que podía poñer en perigo a súa vida... Aquí hai frases subliñadas sobre o poder de Deus para dar e quitar a vida. Que facía meu irmán aquí? Salus infirmorum. Ora pro nobis. Refugium peccatorum. Ora pro nobis. Don Pablo descubriu algo no seu despacho e estaba a piques de facelo. Iso está claro. É mellor que collas uns días de descanso. Non se puido facer máis. Ai, Virxe do Carmen, que sarillos me metes. Estou tratando de investigar unhas mortes. ¡Aquaman!